que nunca tive un obradoiro tan grande a ver, así que isto é maravilloso. Bueno, non sei se sabedes que conto imos ler, alguén o sabe, chamase Os superhéroes da escola, tamén está en castelá, pero aquí o vamos a hacer en galego. Non vou dicir de que vai, para que logo vayamos falando. Explico-vos un pouco. Primeiro vou ler todo o que é a historia dos superhéroes, imos facer preguntas, falar do que opinedes sobre o libro. Na última parte, aquí na maleta, teño unhas carpetiñas para que, se podemos, porque somos moitos, nos poñamos por grupos. A ver como facemos. Entón, ou por zonas, por zonas. Son unhas carpetas que teñen 4 pistas para que descubramos unha mensaxe relacionada con isto. Vale. Cando rematemos ao final que todo o mundo resolva as pistas, que espero que non hai problema ningún, cada un levará o seu diploma. Pero para iso hai que estar caladiño, portarse ben e cando faga preguntas contestar. Vale. Ok? Ben, pois, bueno, chámome Miriam, como xa vos dixeron, son psicóloga, mestra, como dixen mamá, que iso implica de todo, son doutora, secretaria, fago de todo. Gústame moito contar historias e por iso, pois, estamos aquí. Así que, imos alá. Capítulo 1. Que ocorre aquí? Había unha vez unha pequena vila costeira que tiña unha soa escola, onde acudían os nenos en busca de coñecemento e diversión. A escola era un edificio enorme, con varios bloques, moitas aulas, era realmente bonito. Na parte dianteira, xusto ao comezo da escalera de entrada, comezaba un gran patio vermello, onde todos baixaban ao recreo con balancíns, tobogáns, pistas para xogar a diferentes deporte. Era o colexio que calquera neno soñaba. Se ata na torre central teña un reloxo enorme. Con todo, naquel lugar, aparentemente tranquilo, agochábase un gran problema que ninguén quería enfrontar. Imaginades, cal é? Teorías, que credes que pode pasar? Monstro? Que as profes son malas. Que as profes son moi malas. Non falamos das nosas, por favor. Que as profes son moi boas. Hai un asesino en serie. Isto estáse complicando. Vai ser máis sincero ao final, Contade, a ver. Hai peleas en fútbol. Pode ser que haya pelexa no fútbol. Hai bullying. Pode haber bullying. Peleas. Non me sei os nomes, a rapaciña de atrás. Niño, nenos. Acertamos castelá, perfectamente. Niños abusones. Niños abusones. El recreo se volve máis corto. Que as profes poñen moitos deberes. Pode ser que as profes poñan moitos deberes. Non dicimos nada, pero aquí hai mensajes encubiertas, Hai exame mañá. Hai exame mañá, non hai problema. Es que mañana hay exame. Uy. De que? De que hai exame? De la historia Bueno, igual algún acertou ou non, imos continuar e despois contestades aos demais.
Bueno, pues a mensaxe que quero que quede super clara a través desta historia é que lembredes que se vivides esta situación, se coñecedes a alguén que este pasando por esta situación, sempre, sempre debe contarse. Sempre. É super importante que pidades axuda, porque moitas veces pois un mesmo pois, non é capaz de sair ou non sabemos como axudar o amigo que o está pasando, pero chegamos a casa ou contamos ou falamos coa profesora e podese, ou o profesor e podese buscar a solución. Entonces, o que quero é que quede e que cale e que sempre se pode sair, pero hai que pedir axuda. Así que moitas grazas por escoitarme nesta primeira parte.